Xa. Vale. Pérez Rincón. Sí, José Pérez Seara. Sí, bueno, polo menos pa alguén da supervivencia. Porque os demais xa se foron, o sea, que quedei eu solo. Xa, bueno, non, é máis que nada para, xa, para poder me dirixir polos nomes a cada un e non andarme confundindo ni está ben, tal. Está ben. Teresa González, kiosco na entrada de Orellas. Ah, claro. O kiosco que había alí. Xa. A paradera da calle. Claro. Sí. Pois sí. Claro. Pois sí. Sí, claro. Que estaba encima, sí, na claro. Este Ah, marido. Bueno, moi ben, encantado. Vostede? Pepe, Pepe, ah, bueno, claro, o do, Sí, que era o nombre do Rincón, non? Que era o nombre del. Eh? Sí, que era o nombre del. Home, se quere falar, evidentemente. Sí, perfecto. Ou simplemente. Bueno, se a conoceu no quiosco, pode falar. Evidentemente. Que, eso é, fixéronse novios no quiosco. Eh? Perfecto. Vale, pois perfecto. Vale. E bueno, vamos, como era? Perdón? Pepe. Pepe, Pepe sí. Rodríguez. Do Rincón, sí. E bueno, pois xa estamos xa estamos todos, que todos son máis Raquel, Manolo. Bueno, do outro día só repetides vos, pero bueno. Unha cuestión, tendes os móviles silenciados? Ah, espera. Eu sí. Ai, o meu alí. Non teño. Mira que vai ser o día que sone, nunca lle sona, pero hoxe seguro que lle sona. Sí, pois sí. A ver, Sí, bueno. paso bolso. Sí, pois hoxe tamén me No, non se move, non se move. Está. No, quero lle dicir ao señor que non fai falta moverse. Porque senón sí que nos incomoda o Claro. A conversa tense que dar relaxadamente. Pero podémoslo deixar encima de aquí, que non se vexa, non? Home. Con tal de que non funcione. No, non funciona, non. Vimos moitos anos sin móvil en Verdad, non pasou nada. Que se note que a pesar de que falamos do pasado vivimos no presente. Iso tamén. Vamos. Estamos entón, non? Cando queirades. Bueno, pois, xa. Bueno, pois benvidos. A verdade é que bueno, vamos tentar comezar desde o principio. Penso que un pouco é como chegamos cada un, como chegou cada un a esta rúa, como comezou a súa experiencia, a súa vivencia esta rúa. E eu penso que o primeiro debiche ser tú, non, Manolo? O sea, Eu viña no ano 40 por aquí. No ano 40. Alguén o supera? Dilo, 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 aínda. En que ano? 1928. 1928. 28. Xa aquí na Rúa da Paz. Ah, no, sí, aí foi cando se abriu o negocio. O negocio, o cronómetro. Sí. O cronómetro. Oh. Que estaba no número 19. No? No número 19. No número 19 da... Sí. Era vostede un rapaz naquela. Moitos anos. Eu me acordo que o meu bisavó, por exemplo, tiña unha tenda aí na Rúa de Arcedianos tamén, e aí tamén traballaban os seus fillos todos, que eran os irmáns da miña avoa. E vamos, como era o trato? Porque eu me acordo como os meus tíos todos tiñan o recordo dun tirano. O sea, á hora de traballar, á hora de facelos traballar, á hora de mantelos no traballo, non. Bueno, sí. Non, bueno, o sea, cada un supoño que tal, pero bueno. Vivimos aí, pois temos vivienda aí, o negocio, de relojería, joyería, máquina de coser, gramófonos. Bastante completo. Bastante completo. E despois, novamente, aos 30 anos, nos trasladamos aí pa o número 20, e seguimos aí. E aí siguen. Co seu fillo, non? Co seu fillo está hoxe. O seu fillo está hoxe. Está, claro. Pois está a filla. Está os dous. E usted non está xubilado, verdad? No, de momento non. Seguimos. Seguimos no callao. Sigue aí o pé do callao. Como ten que ser. Aínda non cumpriu. E vostede, Manolo? Como chegou aquí a Rúa da Paz? Pois eu veñan para a Rúa da Paz, que me trouxo un primo meu, que era da Beira aí o Rincón, ese primo meu e o pai de aquí do Pepito. Como que non? Ah, non sei que me quere dicir. No, habla, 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 estás hablando bien, habla. Sí. Que viñan pa aí po bar este, que era ahora ao lado do Toñito. Ao lado do No bar Rincón. Bar Rincón. Non, foi a quen primeiro conocín foi ao pai deste, que marchaba Sí, cos facer o reparto, Cas unha rastra de aceitunas. allos Tú no cuéntale, pescozo. Manolito. No, estou falando da cando viño, que vin. Sí. E aí estuvemos bastante tempo, aquí co Pepito. O Pepito son eu. Eu sigo sendo o Pepito pa Que xente, pa xente que me quere ben. Casi morremos xuntos. Casi. Se chega un pouco máis tarde os pais xa non estábamos neste mundo. Pero curábanos a enfermedad. Puxose enfermo, vivíamos na, como era, calle Cervantes. Sí. Entonces isto púxose un pouquiño mal e foi, claro, unha auga había con ervas fervendo, e eu fun a cuidalo. Pero cando chegaron os pais xa non había agua, xa empezaban a arder as ervas, se chegan un pouco máis tarde, estábamos jodidos, Pepito, xa non estábamos aquí. Eso Bueno, tamén mellor queda tamén o salvou que fervesen tanto as ervas e tal. Sí. Bueno, y despois trabajaste aí, despois para el Orejas, como fuiste? Na calle Cervantes, sí. Bueno, e despois pa donde fuiste, Tiano? Pa donde? A ver, teño que pensalo. Bueno, pois tranquilízate, ves. Despois del Rincón, pa donde fuisteis? Estuve no Bar Lago. Ah, antes de venir para el Ali Orejas. frente Claro. Frente ao doctor, como era? Que Martinón. teníamos, Martinón. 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 Ai. Ah, xa temos a serración. Iba tamén a esposa del, cruzaba, estábamos mismo enfrente e xa se metía por un patio, Sí. por o portal, había que subir unhas escaleiriñas, e o que hoxe o médico, o fillo, a subaba, llego a subir a silla co o xa doctor tamén, doctor Martinón. Porque un día que fun cun amigo na residencia coincidimos, e dixo, pois a usted vino eu de moi pequeniño. Bueno, Sí, cuéntale tu vidita. Bueno, e que máis? E a súa señora tamén conoceuna aquí, non? Yo sí, pero Tamén nos mucho conocemos después, aquí. mucho después, pero, cuando vino pa Orejas, pero después del lago, pa dónde fuiste? Antes de llegar a Orejas, ¿dónde estuviste, Manolito? Estuve en el Mundial, que era pariente tamén. Bueno, y después fue cuando viniste pa aquí, ¿no? E despois foi cuando sí. O Mundial, o restaurante que había na Praza Maior, Sí, non? sí que hai, sí. Sí. O do Mundial colleu todo o que era do teatro principal, o que era de eso, porque arriba había na entrada un barcito alí, xa era del, e logo foi cando se abriu abaixo Orellas, pa vender unha cosecha de viña. Sí. Entonces esa cosecha de viña era do pai duns que estaba no ayuntamiento, o señor Cadalla. E despois vendeu esa cosecha de viña e foi quedando Orellas. O tempo viñan os barriles de 400 litros. Traía o mascarón, bueno, xa eran os fillos. E pa baixar eso, pois había aquí. E traíamolo sempre os martes porque Que daquela aínda viñan en carros por aquí, Sí. non? Os pipotes todos, vamos. Bueno, arrimábamos ao cine, fila, todos. Porque Logo metían gomas e logo vaciaban. Había tres ventanuxos metíamos a mangueira, o que quedaba vacío arriba, baixaba, se colocaba, logo se vaciaba, así. Lo vaciabas, pero estaba vacía, hacíais la fiesta vosotros todos. E os pinchos de Hacíais orella. la fiesta vosotros. Home, despois de ter todo preparado, ao mellor duraba hasta as 4 horas de Claro, lo que yo te había decía. cena, había partida, había todo. Manolo, os pinchos de orella como a quen se lle ocurreu? Eh? O da orella. O da orella? Sí. Pois mira, o da orella veu un señor que estaba aí ao subir a catedral á izquierda, ese é un Martín Valero, salmantino. Sí. E trouxo, non sei se 15 ou 20 ou 30 orellas, entonces non as vendía. Entonces Manolo, bueno, pois trainas. E as primeiras que me trouxo, hasta, daquelas íbamos ao, era no Orfeón, fomos a un baile ao Orfeón, a ver se te acordas, quedaban cocendo. Sí. Bueno, coño, non me Sí, Manolito, pero non era moi. Sí. Bueno, sí, pero fomos al Orfeón. Entonces, bueno, vou quitar as orellas que xa deben estar cocidas. Cheguei aquí, xa non había xa non había. Non, además debían ser unha docena delas ou así. Bueno, e por aí casi parece mentira que houvese un tempo en que as orellas non se vendían, eh? Pero bueno. Pois, pois vendéronse sempre. Pois se vendían a montones. E hoy. Pois viñan a montóns. Bueno, aínda hoy, bueno, sí, máis aínda. E así empezou. E así De onde viñan as orellas? De onde viñan? De Guijuelo, de Salamanca. Salamanca. O mellor sitio de embutidos. Sí. De todo, eu creo que de toda España. Estaban colgadas alí, no? Sí, arriba, sí. Que ao entrar, Estaban daba colgadas, a sensación de que Sí, mira, que pena, de que aquelas non servían. Teño unhas fotos a Santi Pirán alí na bodeguita e había o letreiro. Nos invitas un día a la bodeguita. O letreiro abaixo, bar Orellas, feito co rabo de porco. Sí, porque Ese arriba non teño a Santi Pirán. Eso hizo muchas bueno, cosas tiña foto. arriba en el pueblo. E tuvo un gran colaborador durante moitos anos, E o que foi meu Franchuti. Ah, sí. Algo así. E o meu primeiro jefe que tuve foi o pai dese caballero. Ah, exactamente, claro. Casáronse, leváronme con eles de luna de miel, Vigo, Bayona. En Bayona tiña uns grandes amigos, os Sardas. Sí. Sardas, Sí. onde anduveran vendendo pescado por Trasalba. De acuerdo. Sí, os Sardas. Pero os Sardas, Sí, porque de aquelas cando fai moitos anos xa. No ano 42, que foi cando nacín. E os pais de este foron os meus pais tamén. Sí. Máis ou menos Cando iban o eles, adoptaron, vamos. E xa che digo, casáronse, leváronme con eles, Bayona, alí onde, eso, Xarda, e alí estuve, E viches hasta o que mar. viñeron. E viches o mar E despois por primeira seguín vez. con eles, vivimos aí no Principal. Vivimos aí no Principal tamén, onde estaba Vivían no Principal. A Milo. Nos no segundo onde piso. estaba, chamábamos a bueno, Mila, A Milo. A Mila. Ah, bueno, ah, sí, a Milo. Na entrada, estaba na entrada, nós vivíamos pa atrás, e logo arriba aínda había un ático. No, había gente arriba, estaban los Pelayos. Bueno, pero eso no, Pero Pero non despois estaban os Pelayos. Eso No, no. Daquela non estaba. Cando veu o Pelayo e o Antonio, no. E había un pilón alí enorme de pedra. E alí nos lavábamos. Y si no me equivoco, Manolo, tú puedes corregirme. Yo creo que en principio aquello fue uno de los primeros dúplex que había en Orense. ¿Eh? De los primeros pisos dúplex, porque el baño estaba en el descanso de la escalera. Sí. Sí, estaba arriba, sí. Así. Estaba de frente. E outra cousa que, a ver se os bueno, eu creo que os acorda. Dime. Había un sitiño, había un buratiño que aínda se vía unha película Sí, señor. desde alí. Na cociña. miraba a Milo? Na cociña. Eh? Por onde miraba a Milo? O sea, desde o propio Orellas había un No. No. E onde vivían? Ah, desde o piso O teatro. había un oco e se podían ver as películas. Sí, que vimos. Eran baldosas de pizarra. Y debían tener Eso é testigo el porque xa viu tamén, que vivimos baldosas de 30 por 30, levantabas una baldosa y veías la obra de teatro o el cine desde la cocina. Pois que ben. Un privilegio. Na miña casa tamén. Na miña casa tamén. Obras de teatro cando eu viñen pa Ourense, porque íbamos levar o café alí ao camerino. Cando me trouxeron a pouco de vir, había teatro, había de todo. Sí, home. Eu cada vez que miro pa ese balcón do segundo piso, claro, eu era moi neno, iba Lucía, tu querida Lucía, que era mi madre, Sí. verdad? E eu poñíame en pijamiña no balcón e dicía: ¿cuánto tarda mi madre en traer os churros? Estaba esperando que me trexera os churros como santo advenimiento. Ten moitos recordos esta calle comín. De pouco tempo estuve, pero Yo Manolito dicíanos: venme buscar, que quero ir pa calle. Ah, ese era o Manolito. Elenita, venme Este era o buscar. Manolo. Teresa, quero ir pa calle. Aquel. E sabes que iba a buscar moito, o secundino. Sí. Cacharro, baixa, cacharro. Oye, cacharro. Porque para algún de vostedes tamén esta casa, esta rúa era o campo de xogos, non? Sí. Sí. Que había moitos nenos, moitos. A Auroriña, da aí do Rincón, que a metían nun cesto da fruta, tú non te acordas? Sí. Por os santos inocentes. A filla do Benjamín. No, a do Rincón do Celso. E metíana nun cesto alí diante do noso quiosco e tapábana. Entón viña xente e dicía: "Axúdeme a levantar isto que non podo levantala". E levantaba, a señora collía, levantaba e a outra levantábase de pé. Levaba un susto. Que bueno, sí. Ou poñíanlle unha moneda atada e cando iba a collela a señora tirábanlle por ela. O que fixeron nosa porta. Había dúas fruterías, unha frente da outra. Frutería Servando e a Y las frutería grandes partidas que se jugaban de dominó entre dos Blanquita. personas que se llevaban muy bien, que era el padre de Toñito, Rufino, y mi padre. Dicía el padre de Toñito Rufino: "A mí aunque me riña es igual, yo oigo como quiero". Y dicía mi tío Pepe, el padre: "Kiosco, vamos a tomar un vino". Sí. Llevaba el bacalao para así, para hacerlo abaixo. El, No, cando vamos a tomar un vino. A ver se cuando baixaba o Rufino, que chegaba abaixo, entón, cando chamaba, non lle chamaba, "Kiosco, Kiosco. baja, kiosco". Kiosco, baja, o ven, que vamos a tomar un Kiosco, vino. baja. Sí. No, porque o seu pai xa levaba o kiosco do Orellas, non? Di. Bueno, estaba o seu, Sí, estaba bueno. na casa que era... Sí, bueno, por eso, sí. pero xa era, digamos, Sí, el lo que sí. Había estado en Cuba, non? Sí. Nos viñemos pa aquí no 51. Ah. Oh, xa non estaba eu. Aquel, cuando, non te acordas que compraches unha barra de pan e puxémonos as dúas a comer e tú comendo unha barra do pan e tacou a barra do pan e ti, e agora que fago? Comín a barra do pan? Que era a barra que tiña que levar para casa. Pa comer. Non sei, pero algo faríamos, eu que sei. Que bueno. Salían defectuosas. Había Yo como tenía, Teresa, tenía caprichos, ya le conté el otro día, tenía caprichos, solo de verlo ya me enamoré de él. Hombre. Sin ser novios ni que decirme nunca nada. E cuando ve a casar, devolvíame tola. Conte un pouco a historia tamén. Como Nada, fue así como muy namoraba. sencilla. Muy sencilla. Bueno. Yo iba para junto a la Teresa, nos queríamos mucho todos, nos llevábamos todos. Sí. Claro. Yo me hice mocita ahí. Y pues yo cosía enfrente, allí en el segundo, enfrente estaba el Balmes, y entonces los chicos miraban y yo abría el balcón, la última puerta que está para aquí, pegada al cronómetro, y aquí vamos hacia esquina, pero vamos, a mí después sí, ya, Manolo me gusta siempre. No sé por qué, pero me gusta siempre. Algo tiene. Fíjate, sigo enamorada. Mujer, después de 58 años, a quen se lle conte. Qué bien. El patatas. Pero él no está. Patatas, ¿no te acuerdas, Raquel? ¿Qué? Del patatas. ¿Quién era? El chico ese moreno que se disfrazaba en carnavales. Ah, pero O Toñito Patatas. Ah, que era de las lagunas, pero estaba sí, mal. después, pues la coincidencia, yo no sé, me mandara a marcar unos calcetines un día. Y las que paraban enfrente, Me vas a mira. Bajar para abajo, venga. Además me preguntaba, y él llegaba junto a la Teresa y me hacía así siempre. ¿Qué? ¿Cómo che está cómo va o estudiantiño? No, un chico con estudiante. Estudiaba en el Bóveda. ¿Qué? ¿Cómo te va el estudiante? Muy bien. Decía yo, no decía más nada, me callaba. Y después a la aventura, pues salió, me invitó un día al cine, pero no creas que fue para meterme mano, cuidado. Ah, bueno, no pienses. No, porque mira, un hoy. Y tú estabas mira, deseando. entraba, ya después ya novios, entraba al cine. Lo primero que miraba si íbamos al de las 5 algún día, porque mamé noviazgo en casa, todo en casa. Miraba si veía a alguien conocido, era zorrito, como es así calladito, nada, ya no le preguntes por O sea que nada. tú querías y él no se atrevió. No, ni hoy no me dice hoy nada. Oh. Oy, oy, oy. No. ¿Verdad, Manolito? Tamén estaba dicindo. Estaba diciéndola todo. Non che vou dicir que non. No, pero que no eres capaz, ya puede verme llorar una noche entera que no me pregunta por qué lloro. No, él no. Pero me quiere mucho. Es que es así, es de familia así. Ese Oye, non mérito, che ese. pregunto. Pero vamos muy bien, después muy bien. Eu anduvimos 4 añitos. Yo no podía salir de casa. Sí, era outra época. Sí, no, salían todas, pero iba con matrimonio un día con la que le fui, la Blanca y el Gilberto. Un día a lo mejor si íbamos al fútbol y me quedaba con ese matrimonio un poquito, pero si no con amigas, ni con... Fui 2 veces con un cuñado. A la guardesa con el José, y la tercera vez le dije, vamos a ir, la Maripaz y yo, una que paraba en mi casa, vamos a ir con tu hermano, el hermano de él y otro, que le gustaba la chica, y dijo, no, de eso nada. Y no podía, no iba. Pero qué boda más bonita tuvisteis Tuvimos una boda en el Barcelona. En el Barcelonesa. Barcelona. 150 personas. Ah, me foi hasta o carretero das orellas, no me contes. Porque, bueno, la gente que iba de categoría, No, porque non iba. él me metió lo peor de lo peor. Y bueno, si me incluyes a mí Bueno. también. No, no te incluyo a ti, incluyo que él eran amigos todos. Sí. Todos le eran amigos, todos Mira, le eran amigos. Mira una cosa. Una boda muy bonita, por cierto. Cuando se generaliza el término que acabas de decir tú ahora, estás hablando de una persona que tan bruta como era servicial y era oro en paño. ¿Quién? El Mascarón, por ejemplo. El Mascarón, sí, sí, era. Hablamos que una palabra de él... No, yo después era No, una no, broma. No, si no, yo no quiero... No, era una broma porque él Pero invitó que a quien, no, pero él invitó a todo el mundo, a quien quiso él. Pero no llegó a invitar a todo el mundo porque todo el mundo que conocía a Manolo no cabía en Barcelona. No, éramos 150 creo que entonces. O Barcelona onde estaba? Enfrente de los Jardinillos, en la Alameda. Era lo mejorcito que Sí, había. lo mejor que había. Era lo mejorcito entonces. Unas Fue en el año 60. Lo mejorcito que había. Sí. Sí, sí. Ah, xa levas tempo casada, eh? Sí. 60 casada. Sí, sí, me fuera la madrina, la Maruja, de madrina y mi cuñado José de padrino. De aquellas era el local de moda que había, lo mejor que había aquel y el Roma. Eran los El dos, Roma, sí. el Roma. Sí. Pero como yo me aconsejaba mucho con la No, madrina. El Barcelona estaba muy bien. Yo me casé también en el Barcelona. Y yo, Este es el Bueno. que tenía Que pasa que, claro, la edad se nota. Mira, está aquí Fernando de la camisería Carvajal, Antes de nosotros, que foi un negocio de fai moitos anos, non? Despois, Sí, despois. Sí, eso empezou un tío meu, un irmão do meu pai, no ano 31. No ano 31 xa o contrato aí. 1900. En 1931. Era un tío teu e pasou despois. O meu, bueno, era do meu tío e o meu pai. E que levaba ese negocio que vendía? Era camisería a medida, prácticamente. Sí, Sí. sí. E donde traía a roupa? Sí. Traía de a España iba a comprar a Barcelona, despois facían aquí as camisas. Pero hacían aquí las camisas, sí. Y las bordaban los bolsillos todos con el nombre. Yo tengo camisas Manolo y él. Sí, muy bien. Sí, creo que está por aí a publicidade Quedaban os cuellos tamén cuando se Ah, no, mira, aquí está a publicidade. Era el número uno, sí señor. Camisería Carvajal. Sí, señor. La más selecta en camisas a la medida. Años, perdona que te interrumpa, ¿cuántos años estuvo de empleado vuestro otro gran comerciante, Aser? Muchos. Yo sí, ya no, yo lo recuerdo independiente. O sea, lo recuerdo ya cuando estaba independiente. Estuvo Aser, estuvo Fuentefría también, Antonio Fuentefría. Sí, pero yo Fuentefría. Aser lo conozco ahí, bueno, quien puede hablar mucho de eso es Manolito, o do Aser, da camisería, do Aser da camisería. Sí. Ah, sí. Estuvo enfrente de Además, que era un hombre que non mandaba cortar as cepas. No, enfrente era Oreiro. O pai do Aser viña Enfrente era Oreiro. Non vai a O Aser empezou na Galería Central. Sí. Bueno, sería eu. Na Galería Central despois foise pa enfrente de Inés. Gran comerciante. Sin lugar a dudas. A ver si conoces aí. E ti hoxe sigues con o negocio, non? Si, hoxe estámoslo mantendo. A duras penas, pero vaise mantendo. Bueno. Habrá que aguantar. A ver se chegamos á xubilación, por lo menos. Moi ben. Pero entonces se vendía bien porque había ropa muy buena. Era de lo mejorcito, ya te digo. Pero Le encantaba bordar los bolsillos de las camisas con las iniciales bordadas a mano, una maravilla, sí. Era la anta la que bordaba doña Celsa allí debajo, en la calle de Reza. Sí. Porque yo aún las era tengo. unha auténtica artista Eran bordando. dos hermanas bordadoras, sí. Eso hacíamos máis que bordar, eran obras de arte. Sí, Sí. Eran obras de arte, sí. Eran dos, vivían allí una casa que desapareció. Sí, donde está tirado allí el... Exactamente. Sí. ¿Y de dónde venía tu familia? Soy yo. De la parte de Sanabria. De Carvajal ya la encomienda. Ah, No sé quién de ahí es. viene el nombre, de Carvajal. No, bueno, mi apellido es Carvajal. También vinieron los Santos, también eran de... Los Santos. Los Santos, que eran también de la familia. Sí. Y Sigar, bueno, y Sigar era ya pariente lejano. E despois a Simón García. E todos viñan máis ou menos da mesma zona? Sí. Porque eu aínda tiña coñecía algún do Santa, vamos, que fun con eles a escola. No. Santa son primos meus. Estaban, o pai deles estaba casado cun irmán do meu pai. Os maragatos están maltratados por Risco. E por o Otero Pedrayo. De Astorga. Bueno, pero sí, pero non Sí, pero eles utilizaban, digamos, ese termo incluindo moito simplemente os que viñan de fora A ferretería Blanco a facer a súa vida, vamos. E os chamaban así. O Blanco Vega e eran todos daquela zona tamén. E vostede, Remedios? Pois estaba, tamén eran moi conocidos los del coche, los del medio metro. A Maribel naceu aí. En la ¿Verdad? misma casa que estoy. La Maribel. misma, nací en la casa donde vivo. Eh? Que nací en la casa donde vive, sí. ¿Y cómo se llamaba aquella altita morenita? Era soltera, ella daba en Macedo, ¿dónde daba? La Pilar, la Pilarita. Sí, Sí. porque después había las farmacéuticas. No, pero las farmacéuticas vivían al lado. Al lado, ya me dijo Cándido el otro día. Bueno, yo sé, al lado no, yo al lado es la casa, de lo del Cándido. La primera casa, esa que tiraron y hicieron nueva. Sí. Esa era donde vivían ellas, que era de ellas. Sí. Era el edificio entero de ellas. Ahí vivía la sombrerera. También. Yo de ellas sí, porque después La sombrerera yo, bueno, primero me preparé en Santa Fe, pero después hasta que me casé, cuando iba con ellas, estaba con ellas, daba catecismo, y desde que me confirmé y todo eso que quedamos ahí, mas Manolito fue a hacer ejercicios y todo, de matrimoniales y todo, te dejó el bar por irte a hacértelo. Bueno, teníamos ahí una religión, una cosa con todos. Sí. Y enfrente aquellas que tenían las flores, ¿no sabes? Las flores, y estaba la del medio metro, ¿cómo le llamaban? Ay, bueno, eso, la María Teresa. La María Teresa. Del Cándido. Sí. La Pilar, eso, la Pilar. La Pilar y el Tomás, sí. Pero al lado Muy buena estaban gente. las flores, ¿no sabes? Florista, una. Sí, ¿qué cosas, de la, Muy buena gente. Como vecina de la calle de la Paz, ¿qué cosas echáis de menos? Lo de antes, que era distinto. Sí. No, sí. Vivir sí. en la calle de la Paz como en otra calle. Sí, Cándido. Solo soy yo. Sí. Antigua yo y el Odilo. Es que pasa, sí, ese que es así. Y ellos, pero ya no son ellos, ya no está el padre, que le tomaba el pelo a todo el mundo, era el señor encantador, aínda fai moi Non lo sigue tomando. Aún moi poquinho. No, pero ya se le va mucho la cabeza ya. Eh? Bueno, pobriño, pero antes de írsele, era moi guai. Pois eso, a mí me falta eso, lo Odilo, que tamén me piropea de vez en cuando, y esas cosas. Son las únicas personas que somos de antes. Ahora lo demás todo. No, sí. Bueno, coñecíanse todos, pero tampouco era todo tan bonito, non? Non se crea, de discutir non discutíamos No. nada. Coa xente ca que nos caía ben falábamos e ca que non, non. Pero de No, se llevaba bien la gente, sí. Non sí, recuerdo de que alguén riñera, así que No. Sí, yo reñí una Yo vez. cuando tuve a este, al Manolito, el Manolito se crió en la calle, mi hijo. Y cogí por aquí Empezó a andar y ya el secundino el del bar del cine lo llamaba. Cacharriño, tuve los tres tan seguidos. Bajaba para la calle, se lo bajaba, marchaba con el secundino pa todos los lados, pa todos los lados. Iba al aceitunero, iba al otro lado, con la Elenita. Del Antonio, del aceitunero. Con la Elenita. Por favor, procure non falar todos ao mesmo tempo para que se poda gravar como é debido. Está con nós tamén Teresa. Teresa, tiñas relación ca rúa, co teatro principal, verdad? Sí, moito. E logo, cual era a túa relación? Pois que eran moi amigos, Éramos éramos Pero todos. que tiñas alí no teatro? Que tiñas Tiña o alí? kiosco no portal de orellas. Pero Cándido, fueron socios todos. Bueno, Teresa no, pero estos sí, todos fueron. Sí. De fruta, De pipas ou algo así. De todo, de todo, de todo. De todo. Porque para ir eu me acordo de comprar Mira, pipas Cándido, para ir ellos eran unha ao familia. principal a ver a sesión das 3:30 e tal. Moito bocadillo de sardiñas vendín alí Tamén. E de membrillo con queixo. Sí. Que recordas de, por exemplo, co teatro principal? Que nos podías contar? Bueno, que cando era pola tarde os domingos, que había infantil ou como era. Sí. Baixaban por alí por aquela escaleira, aquelo parecía, oía dicir peri pe pe, peri pe pe, berraban aí, que bueno. Aquel moitas oíu tamén. Eh? Cinco pesetas que costaba entrar. Dicíamos Francho Outín, Ah. Teresa, Pareces un pimiento morrón. Porque estaba moi colorada. Sempre, sí. Dicía, pareces un pimiento morrón. Sí, pero antes de ser socios que quixeron tirar co cine, co teatro. Hubo un Sí. que compraran entre o Sí. Manolo Menor Sí. O Ledo tamén. O Ledo, Ledo. Compraron, sí. Que despois, afortunadamente, non se tirou, o sea, Porque despois non sei quen se meteu no medio, non de, patrimonio porque era pa sería. tiralo, edificar Sí. e con salida pa calle de abaixo tamén. Sí, porque ten Sí, a salida. cargadería do Barzán. Pero non era, aínda éramos uns cuantos. Eran muchos, era el Pelayo, era el hermano del Pelayo que también trabajaba ahí Antonio. en el cine, el Antonio, 18 eran muchísimos, sí. Lo que pasa é que había que preservar as pinturas. Sí, lo que Sí, pasa no, que después pero también, como en todas las Ao cosas. final tirouse todo. Claro. Sí. Ao final non se salvou nada. Non, bueno, os frescos non se puderon salvar, eran aqueles de Parada Justea, que en principio se fixeran cando a inauguración, pero bueno, houbo que facelos de Quesada, eh. Daquela pensei que morría a calle cando puxeron o aquí no medio, que non se podían pasar, non pasaba nadie. Estaba a grúa aí parada, cantos anos botar aí parada? Ah, sí, a grúa, sí. Hasta que un día Marina sacou unha mesa de playa, unha sombrilla, e puxo alí a pedir firmas para sacar a famosa grúa. Marina, da librería da Paz. Da librería. Puxo alí unha mesa e unha sombrilla. También valía mucho. Púxose a pedir firmas para que sacaran a grúa, porque a Diputación, claro, encontrouse co marrón de que o principal non valía, pensaban, o sea, pensaban salvalo, ao final a cimentación non valía para nada, estaba todo en barro, me parece, hubo que facelo todo. Non había cimentación. Non había cimentación, hubo que facelo todo novo. Non había, evidentemente. Pois non había cuartos para facelo, pero deixaron a grúa plantada no medio da calle. Non eran, dicías. Pero unha grúa enorme. Sí. Quedaba un pasiño estreito. Sí, de unha persona, que algo así. falaban de Parada Justea, sobre todo da parte da claraboia, non, nos anos 70 fixéronse un estudio, un peritaxe de unha casa de Madrid moi de expertos e descartaran de que foran de Parada Justea. Xa decían que pola calidad, solo velo, en canto se acercaron arriba xa dixeron, isto non pode ser. Eu supoño que os vin en Pero algún bueno, momento, pero non o recordo, vamos. Sempre se dixo que, claro, porque todos os intelectuais de aquí da rúa, todos eran a falar de Parada Fustel, Parada Fustel, bueno. E o teatro parece que non valía moito tampouco e estaba en unha situación de ruína, de ruína. Bueno, sí. Chegou un momento que aquilo era unha ruína, vamos, o sea, eu lémbrome aínda de ver a Milo por alí, cando vivía, que vivía, vamos, casi como un animal salvaxe dentro do, es que dentro do teatro, es que era vamos. lo que era, sí. Pois a Milo pensou moito porque se conservara o Principado. Sí, creo a que sí. Milo levaban e Otero Pedrayo, que creara o grupo A Depende, no que estaban toda unha serie de xente, entre eles Vázquez Monjardín, Freixedo Alemparte, el arquitecto que vive aquí, José tiene el estudio aquí con fachada a la calle La Paz, bueno, a Juan de Austria y a la calle La Paz. Unha serie de gente de moi comprometida, Yago Seara, moi comprometida, que fueron los que pelearon duro para evitar el que demolieran el Principal. Y lo consiguieron. Y la que estuvo ahí en primera línea fue la Milo. Bueno, ela sería En todas las interesada asambleas, tamén. en todas las... No. No, digo eu porque ela vivía aí. Bueno, O sea que si chapaban o edificio, tería que sair de aí, porque ela creo que lle ofrecieron darlle un piso ou unha vivienda ou algo así. É o que Creo que a chegaron a levar para unha residencia, pero non aguantou. Creo que non aguantou, non era para ela, digamos, algo tan regulamentado, digamos. Sí. Entón, Pero pois no hospital, porque unha enfermera que nos contou a nós, estuvo no hospital e non quería que a lavaran nin que lle tocaran, pa nada, pa nada. E todo o día estaba ela con un vaso de agua a mollarse, pero non quería. E despois levárona pa Santa Cruz. E pa Farixa antes. Antes estuvo na Farixa. E montounas ben pola noite. A famosa.